Libros e máis libros converten estes días Vilagarcía nunha referencia pro sector. A cidade de libro continúa en marcha e faino cunha boa resposta por parte do público. Tamén aquí nas tradicionais casetas instaladas na Praza da Segunda República. A calor notouse o luns con menor afluencia, pero non foi impedimento para encher o resto dos días, en especial coa visita do popular Ángel Martín. O martes veu Ángel Martín que tivo un tirón moi grande, pero subo tanta xente. Sí, o caso é traer xente, bueno, polas mañás hai máis rapazada pequena, pola tarde máis adulto e, bueno, hai un pouco de todo. Notas a xente con ánimo de vir a salir da casa a disfrutar da cidade de libros, o sea que por ese aspecto guai sí que o de sempre, o tempo sí que é determinante, os primeiros días a verdade que fixo moitísima calor. E notase tamén unha paulatina volta á normalidade logo de 2 anos marcados pola pandemia. Si, anímase máis, hai xente ainda que ven coa mascarilla e acércase con ela, hai xente que a maioría xa non, parece que xa non hai tanto medo, si. Agora mesmo a verdade é que se está notando pois eso, con xente con ánimo, a xente ben, notase que ao fin da Covid pois estábamos desexando a todos, non? Nos postos de cidade de libro podemos atopar algúns dos grandes clásicos da literatura universal e tamén da nosa, por suposto, tamén as últimas novidades. Manuel Loureiro estáse vendendo moi ben, aparte de un libro que gusta moito, María Oruña. Hoxe, por exemplo, que ven Javois a presentar Miss Marte, ou Ledicia Costas, que tamén ven unha autora que nos encanta. Os máis vendidos, bueno, polo que levamos ahora, Ángel Martín, sen dúbida o éxito. Onte fallou Manuela Carmena, entonces non sabemos o movimento que traería, pero hai xente que preguntou. Vai vir, por exemplo, Ángela Curro, José Ángel Ares a firmar aquí polo tema do cómic. E nada, son Ángela Curro, por exemplo, é a súa primeira obra, é aquí de Vilagarcía, entonces animamos a todas as persoas a que veñan aquí a conocer a súa obra, que está moi ben, a apoiar así títulos locais. José Ángel Ares, que tamén fixo En Camino. E ademais un posto especial reservado para colectivos da cidade, hoxe coa Mesa das Verbas. Nos, como asociación cultural, editado por o Concello de Vilagarcía, regalamos estos libros que son, en algúns casos, moi apetecidos pola xente porque os vai coleccionando. A cidade do libro complétase con outras moitas propostas. Onte á tarde, por exemplo, coa presentación da Pantasma de Cortegada de Paula Carballeira na propia illa. Na actividade participou a rapazada da Escola Infantil Vagalume de Vilagarcía. O programa continuará ata o vindeiro domingo con distintas presentacións e mesmo actuacións musicais. Un dos pratos fortes desta edición será mañá venres, coa xornada dedicada de xeito íntegro á literatura xuvenil.